O programa vou aí correndo a bueu, a ver se me aceptan aí nese banco da amizade. Maravillosa iniciativa. E, bueno, como vimos de falar aí dun temiña destos que nos deixan o corpiño un pouco regular, Bernardo, nos invitas a todos aquí un cafeliño, que che parece? Queremos saber se somos moi cafeteiros, os galegos, pareceche? Sí. Para ser exactos, Galicia é a terceira comunidade do país que máis café consome. A cabeza estarían os amigos e veciños de Asturias, 2,33 kilos de café por persoa ao ano, despois os canarios, 2,30, e nos 2 kilos de café cada galego tomamos o ano. Noutro extremo, para que saiban, estarían os habitantes de Castela-A Mancha, 1 kilo con 26. Cada día en España tómanse máis de 65 millóns de cuncas de café. Isto sai unha media a case unha cunca e media por persoa. É dicir, despois da auga, o que máis bebemos é café. E como nos gusta tomar o café os galegos? Pois o 9% gustalle só, o 19% cortado e gaña por goleada, un 72% prefire tomalo con leite. Xa que medra o consumo, medrarán as modas, as tendencias. Traemos 3 propostas. Eu non as coñecía, a ver que lles parece, a ver se as coñecen. O café nitro é un café frío con nitróxeno que lle achega así unha textura suave e cremosa como se fose unha cervexa Guinness. O espresso tonic, café con tónica, que tamén hai quen lle bota algunha froita ou algunha erva. E o café bulletproof, café, aceite de coco e manteiga. Menuda bomba. Din que é para manter a enerxía durante todo o día. Están coitando día a día, sube o precio do café por cuestións climáticas e tamén por cuestións logísticas, secas no Vietnam, secas no Brasil, bloqueo no canal de Suez ou tamén no Mar Roxo. Iso fai que en 2022 o prezo do café subise un 13%, un 6% o ano pasado ou un 5% neste 2024. En resumo, atopar un café a día doxe por €1 ou por €10 é case unha odisea. E tomen nota deste último apuntamento: a dose máxima diaria aconsellable de café que debemos tomar para que sexa beneficiosa é de 400 miligramos, non máis, Madre mía, estamos procesando aquí na mesa información sobre todos os tipos de café que existen. Compañeira Fátima, eu non sei se aí nese café onde estás en Pontevedra hai todos esos tipos de café, pero é que ese ratiño do café, cas amigas, coa parella, eso non nos substitúe nada, non? Vai directo, Rocío, que nos pillas agora mesmo nesta mesa de tertulia de amigas, aquí tomando café, e claro, me preguntaba aquí María, vai directo, é directo, xa te están vendo na casa. Sí. Qué suerte que voy a tener, que mi mamá de 100 años me va a estar viendo. Home, claro que sí. Mira, vamos presentar as miñas novas amigas de aquí A ver se le ponen la televisión, porque a lo mejor non se la ponen, para la pone ella. Ah, bueno, pero despois avisas. Escoita unha cousa, que teño que presentarvos primeiro, María. A ver, dime. Que ainda non vos coñecen. María, Teresa, Flori, Auri, Pili e María. Home, penezco un aplauso, que mos sei todos, Home, polo menos. Bueno, estamos tomando café, que estamos facendo? Porque isto é un acto... Café e un poquito de guiri-guiri. Guiri-guiri. Que guiri-guiri, María? Tomando café e un poquito de charla. A ver, espera. Del inserso, que vamos todas contentas. Ai, dime, Teresa. O guiri-guiri é a charla diaria, para pornos todos en acción, sí. E saber o que acontece. E que acontece? Que falabades agora? Ahora, dos viaxes do inserso. Ah, onde ides, Xoa? Pois as miñas amigas son as que van a viaxar, que che conten elas. A ver, que me contan. As túas e as miñas amigas, As dos son. Eu tamén son amiga. Dime entón, Flori, a onde ides? Vamos a Javia, Alicante, para enero. Ahora, para semana, tamén vamos a Murcia, a San Pedro de Pinatar. Xa se nos están poñendo os dentes logos, A ver, que me vou ir aquí cas miñas... Espera, voume poñer por aquí por diante. Aí está, Javi. Aí está. Vamos a ver. Espera un momentiño. Non estaba escoitando moi ben. Aquí. Vamos a ver, que xa me quedan estas 3 por preguntar. Din que os prezos do café suben, pero vos notástelo. Se suben o café, ti vas vir igual. Se suben moito, non. Ai non, estás aquí cas amigas, muller. Pero de momento aquí é que non subiron.
Entonces, pois veño para reunirme con elas e charlar un pouquiño, e tamén para criticar un pouquiño, ás veces tamén vai ben. A que críticas, muller? Logo. Os da televisión? Ai, a que se poñe por diante. Cando marcheu daqui, estas xa non son amigas, xa son enemigas. Son, vou ir atrás túa. A ver, que me quedan elas dúas e xa despido. No, es igual, nada. Xa que ves da peluquería, muller? No, Non me mintas, No. que temos xa confianza, Pili. no. Ves moi guapa para vir aquí a un café de mañán, sempre ves así peinadilla. Sí, me gusta salir arreglada, sí. Siempre, y maquillada y todo, todos los días. Perfecto. E vamos alá, que vamos de volver coa miña última amiga María e xa despedimos contigo. Recomendas a todos estas reunións sociais con café, sen café, con auga e con chirichiri, como era, o chumi chumi? Yo lo acepto a todos a venir a tomar café porque pasamos un buen rato. Non tomaches moito café cos labios telos pintados, eh? Porque é permanente. Despois xa me di a marca para a miña amiga. Veña, despedimos. Grazas, Un aplauso tamén, veña. Fátima, hoxe acumúlanse os sitios onde ir despois do programa. O Banco da Miza de Bueu, ali ese café con esas amigas, verdade? Xente maravillosa. Boa, que maravilla. E tomar ter un borrato alrededor dun café, ao final do que se trata, non? Como daban ganas de ir para aí con todas elas e marchar de viaxe do inserso onde faga falta, Vos, por certo, sodes moi cafeteiros ou non? Eu sí. Eu cero. Sí? Sí, eu tamén. Aquí creo que suben a media Pepo e Baristo e nós tres baixamos a media, non? Somos Porque eu marcianos. cero café. Bueno, pois De vos... feito, podo vos contar unha anécdota. A Por mí gustame tanto o café que eu teño unha cafeteira desas que moe o gran e fai co gran recén moído e ten unhas fugas de auga. E estou absolutamente abraiado porque non teño outra cafeteira alternativa e cando teño que levar ao servizo técnico non sei que vou facer. Así vos lo digo. Non sei que vou facer. Eres adicto a máquina. Baixar a cafetería. Sí. Adicto ao café. Bueno, pois atended aquí os cafeteiros da mesa e tamén aí na casa, porque hoxe temos o convidado perfecto, porque el é un barista experto en café. Bueno, en esta delicatese en que prati o café. Óscar, benvido Termómetro, como estás? Muy bien, muchas gracias. Bueno, entendo que para ti todos esos sabores dos que antes nos contaba Bernardo, pois non che son alleos, non? Non, efectivamente, a verdade que o equipo de Ración fixe un moi bo traballo, porque a verdade estades dando no clavo, non? Afortunadamente o café é o segundo produto do mundo máis consumido, a materia prima máis importante despois do que é o petróleo, ten un peso. Eu sempre digo o mismo, cando é unha ponencia, calquera charla, digo, moitas veces quedamos para tomar un café. Podemos tomar un auga ou tomar un refresco, pero quedamos para tomar un café. O café é máis importante do que pensamos. E logo, bueno, hai cafés e cafés, porque os que preparas ti son unha delicatesen. De feito, dixéronme que nos vas a preparar un cappuccino, pero non un cappuccino calquera. Bueno, eu sempre que vou aos medios de comunicación gústame facer algo que a xente poda replicar na casa. Non ten, que ben. Non ten ningún senso que chegue eu aquí e faga cousas que podense facer moi bonitas, pero isto non o compro, non? Claro. Algo que podamos facer. Se queredes, vamos facendo. Por suposto, ¿sí? Óscar, además, mira, seguro que todos na casa pendentes tomando nota. O que facemos é, botamos leite, vale? E vamos a facer un cappuccino para sorprender os nosos convidados, non? Cunha batidora de pilas que todos temos, ou se non mercala é algo moi barato, vamos con calma, montando e espumando que o leite, non? O leite, generando por un poquinho certo, de leite. ten que ser de algún tipo, porque ahora xa sabes, Óscar, que hai xente que se de avena, de soja, de enteira. O leite, como bo galego, teñes que dicir, o leite ten que ser galego. Leite galego, Home, eso vamos por a consumir o noso, vamos a partir por aí. O leite, efectivamente, o sabor va a estar aí, o único que nos vai axudar a montar millor ou peor, ou dicir, o tardar máis ou menos, é a grasa que leve, non? O porcentaxe de grasa. Ese porcentaxe de grasa, pois, o leite enteiro, pois, ten un elevado número comparado con un desnatado, un semidesnatado, vale? Esas leites ou bebidas, mellor chamadas bebidas vegetais, están moi de moda. O único consello que lle dou aos nosos televidentes é que hai que fixarse moi ben. O leite de vaca, sí ou sí, digamos, o porcentaxe que ten de auga, que así non é que se lle engada nada, é un 80-85%. Eso é así. Que pasa? O leite que realmente temos que mercar dese leite vegetal, o que temos que mirar é que o 90-95% é auga. Entonces, eso é así, non é que é así. Entonces, claro, o que hai que mirar que ese 3% restante sexa, que non sexa, o sea, que sea, como digamos,
de amêndoa, pois un zumo de amêndoa, que non sea un xirope, vale? Porque o xirope é azúcar engadido, é algo que realmente o corpo non nos vai axudar. Mira, se me permites, facendo un inciso, temos xa espumado o noso leite e ora, con moito cuidado, vamos a engadir o noso café. Mirade con que mimo, con que coidadiño. Bueno, isto podese facer na casa, Bueno, pero hai que adicarlle uns minutiños que a veces non temos. Se o fago eu, como digo eu, faino calquera. Ahora podemos tapar un poquinho para deixalo máis bonito. E o que conseguimos nos nosos invitados, bueno, pois facer un capuchino na casa dunha forma diferente, non? Claro, que te reciben así e xa, pois cambia a cousa, non? E mira, tampouco nos custou tanto tempo, non? Nada, 0, eu sempre me gusta facer cousas moi sinxelas. Claro, porlle un pouquiño de interés e xa está, non? E ter os medios, que son básicos. Claro, moi ben. E creo que nos vas a mostrar algunha cousiña máis, non, Óscar? Bueno, pois o que trouxen foi que moita xente pensa que o café ven torrado xa, pois como realmente é o proceso do café, non? O proceso do café cultívase, é o que chamamos café en verde, feito toda esta cousa que está pasando ahora mismo co prezo do café, bueno, pois sucede con isto, con estes graos que non deixa de ser este café. Este é o café despois dos procesos de recolección, de clasificación, de fermentación, no caso que sea fermentado ou non, o café é así en verde. Pois mira, claro. Despois de secado. Entonces, que pasa? Isto é o país produtor. O país produtor véndeo, importa ao país consumidor, que normalmente é onde se torra, o máis habitual. Entonces, os cafés que consumimos aquí en España, torramos en España. O sea, importámoslo en verde e parte deste incremento que se está falando do café teño eses intermediarios. O café, como decía ao principio, é a materia prima despois do petróleo máis consumida e, de feito, está cotizando en bolsa. Dos grandes especies botánicas máis importantes que temos e que consumimos é o robusta e o arábica. O robusta cotiza en Londres e o arábica cotiza en Wall Street. Vale? Hai unhos brokers de café bueno, pois aí, se queres entrar en materia, podemos entrar do precio do café a que debido, non? Bueno, claro, que antes o falábamos, que non sei se isto interfire, non sei se tes que moer aquí algo máis ou isto... No, vale, querías amosarnos un pouco... Que realmente a xente pensa que o café así non hai un proceso intermedio que é que a xente sepa que o país orixen é isto, e nós, ao chegar aquí, Claro, a mí isto chama unha atención porque penso que a imaxe que temos todos na cabeza é dos grans así deste xeito. O incremento do prezo do café que antes nos apuntaba aí Bernardo, está tendo algunha repercusión no consumo ou a xente se quita de outras cousas para tomarse un café? Vamos a ver, o café sempre vai ser café. Que sucede? Ahora mismo está convivindo unha tormenta perfecta, que é, primeiro, por desgracia, o cambio climático, o cafeto, que é o arbusto que produce o café, o sea, semillas de café, está sofrendo un estrés hídrico, sobre todo o maior produtor de café de grano robusta, como dicía antes, é Vietnam, e o maior produtor de arábica e tamén de robusta é Brasil. Vale? Entonces hai o cambio climático, eso está aí presente, non o podemos negar, pero a tormenta perfecta digo por qué? Porque tamén hai que ter en conta unha cousa, unha legislación, que a última lei que se aprobou na Unión Europea, de ámbito europeo, é para o tema da deforestación. Ahora mismo, estamos neste momento que é un impasse, que por iso estáse falando ahora moito, é o que máis vai a pasar, que hai que certificar o café. Que é iso de certificar o café? Pois é un certificado que ten que avaliar, que ten que estar supeditado por esta, digamos, normativa europea, é que o terreno onde se cultivou, por lo menos desde o 2020, non está desforestado, non? Entonces, eso é moi importante. Que pasa? Unha certificación, estamos falando de cartos. Cando hai cartos detrás, solo sube. E despois, para cerrar o círculo que abrín antes, ese melón de que isto cotiza en bolsa, hai unhos brokers. E os brokers de café, o que están facendo estas grandes empresas, que están facendo un acúmulo. Están agora facendo un peto de café en verde,
que digamos ten unha vida máis larga que se está torrado xa. Entonces, que estamos aí? Pois a deforestación, a lei da Unión Europea, o cambio climático e o acopio que está facendo os brokers de café, o que están facendo é que ahora mismo, cando suba, o sea, ahora mismo non hai máis, digamos... Demanda. Efectivamente, máis a oferta demanda que hai. Entonces, no momento que esta lei xa empece, xa se poda vender máis caro, volverán a poñer no mercado eses kilos que están aí, non? Pois, Óscar, que interesantísimo que nos acabas de contar, porque claro, acabamos de entender o porqué, non? De que un produto como café, que semella, bueno, pois tan accesible, pois vexamos como incrementou de prezo no Dicirche super. para rematar que é algo moi importante isto do precio, que evidentemente todo vai a repercutirse, o sea, unha de dúas, ou baixas a calidade, ou baixas a cantidade, ou baixas ou sube o precio. Que pasa? A mí meu pai leva moitos anos no negocio que teño eu, levaba moitos anos, cando eu tal, le dixo, mira, o que nunca podes baixar é a calidade. Non, bueno, de feito, Óscar, bueno, temos que irnos a publicidade, eu vou quedar aquí probando este cappuccino maravilloso que nos acabas de preparar, e ímonos a ir a publicidade. Moitas grazas, Óscar, por vir o seu termómetro con esta imaxe que van a